Uxía Pedreira, coñecida artisticamente como a Pedreira, nace no mes de febreiro de 1970. Ela é unha compositora fundamental da nosa música. A súa presenza colle forza nos anos 90, no folk, con Chouteira, mas tamén vinculada ao rock da man de bandas como Xenreira, Nenas da Revolta e Matraca Perversa. O seu primeiro disco en solitario, Segmento Cantábrico, publícase en 2022. Dous anos despois, lanza Basal, un universo musical poético e afectivo cos coidados no centro e a terra na base. Entramos no Garaxe Land, en Compostela, para falarmos un chisco dese cosmos diverso que emana da Pedreira. Desde pequeno imaxineime facendo álbums e presentando as minhas cancións polo mundo. Eso o tive moi claro desde pequena. Iba collía a miña guitarra, iba ali a unha zona a Chousa que tiñan meus pais, e miraba así o Cantábrico porque se ve a desembocadura da Ría de Foz, e eu tiña ese soño, non? Estou cumplindo progresivamente o de poder coas miñas cancións pois chegar a determinada xente, e que tamén con un zigzag de vida, tanto desde o punto de vista profesional como persoal, non? Que no meu caso vai todo imbricado. Entón, unhas veces con máis presenza, outras veces con menos, mas eu estou aí no artesanato de facer a canzón, sí ou sí. Os comezos eran un pouco de ignorancia e de picar pedra. Difícis, sí, difícis, porque no meu caso, hasta que me din conta que era que era unha compositora que me debera amar a min mesma, pasou moito tempo, porque non, eu estudaba aquí psicoloxía en Santiago e foi aí que entrei con Chouteira e iba a Cangas e a Redondela a ensayar, non? Mas tamén coñecín Galiza, grazas a iso, non? A estar nun primeiro grupo folk que estaba con Berrogueto, que esta naceu unha discográfica con nós e con Cempés tamén, naceu unha empresa de management, é dicir, é que fixemos moito pico e pala de moitas cousas, tamén creamos escolas. É moito que houve que facer, porque había feitas unhas cousas, pero non outras, pois eso, como en todas as xerazóns. Entón, vin complexo, hasta que cheguei a unha calma, e a calma non te creas que foi tan pronto, tuven que ter a filla para chegar a unha calma artística, para darme conta de o que realmente importa, urgente, que é urgente, necesario, importante. Sí. Creo que esculpo mellor as cancións, vou máis lenta esculpindo, non teño ninguna presa. Dame igual o xénero. A mí parece que a música actualmente, xa con todas as redes sociais e tal, é unha panxea. Tú podes saber o que pasa en Xeorxia, podes saber o que pasa en calquer lugar, non? Pero sí, teño unha calma e son máis precisa, creo, no verso, e tamén máis, como que un canal máis preciso entre o que quero decir e o que o meu corpo quere expresar. Por eso pareceme tan importante darlle este traballo corporal á música. Desde que comecé a firmar eu soa, ainda que no segmento Cantábrico estaba Pierre de produtor e de músico, mas as cancións son miñas, desde que comecé a firmar eu só e tomar eu só as decisións todas
sentirme máis libre. Basal levoume moito tempo, levoume quizás 2 anos. Creo que o disco que máis tempo me levou e tamén fun máis feliz facendo, sen dúbida. Iba a estudios abrigueiros, estudios abrigueiro de Friol en plan peregrinación. Encantábame pasar da Mariña, dunha aldea da Mariña a unha aldea de Friol, era un viaxe fabuloso no que iba reflexionando cousas que íamos a gravar. A gravación foi moi moi burbullante e tamén moi light, non sei. O traballo entre Guadi, Arturo e eu que fixemos ali no estudio estivo moi ben atadiño. Eu tiña claras as imaxes e a música e encontrei un equipazo que me seguiu en isto. Cando fago unha canción para lanzar, a min gústame escoitar a música desde un punto reflexivo. Entón, construyo desde un punto reflexivo. Solo construyo desde un punto máis pasional e de empaque cando xa estou en movimento, ou cando un verso me sale en movimento, ou cando vou na furgoneta 120. É o movimento o que me provoca outro tipo de versos. Entón, estou entre a persoa que escribe moito diariamente e a persoa que se deixa o parasimpático e improvisa e dices, ah, aquí hai algo. Mas a min gustame que como nun plato, pois teña distintos sabores, estea ben presentado, me faga pensar si isto leva canela ou non leva, ou leva xenxibre, pois así fago a música como un prato. Un prato dos que a mí me gustaría comer. Eu agora, así, desde que entrei nos meus 50, andive matinando que tiña como que limpar un pouco a árbore xenealóxica femenina e masculina da miña linaxe. Entón, este álbum comezou principalmente por aí. Porque veño dunha familia bastante desestruturada, entón, quen sempre me fixo un goxo ou un colo foi a comunidade a da aldea ou a das amistades máis anancaras que teño, ou, bon, xente da cultura que entende tamén este punto poliédrico de crear e neodiverxente, sin dúbida. A introdución no álbum Basal a través de miña nai que remata coa miña filla é un pouco para auto-observarme e observar esa estrutura familiar que xa nunha canción o digo, así como tratas a túa familia, tratas a teu povo, a túa nación ou o teu país. Para min é a mesma orde de ámbito relacional. Con esta vivenza de con Lúa, que ten parálise cerebral, o camiño de flores que vexo a nivel social, non podo diferenciar o individuo do social, e a min é casi imposible. O nivel de cuidado que nos collemos con todo. Co planeta, coa parella, co fillo, coa mai, co oficio, con calquer oficio. E tamén, vivindo con ela, digamos que considero que todo o mundo está discapacitado en algo e capacitado para algo.
Entón aí é onde fago ese punto de igualdade ou ese punto de inclusión, que é unha palabra que ás veces sona moi ampla, mas onde estamos todos e todas incluídos? Se hai bullying por todas partes, se non hai empatía, non hai compaixón, non faltan valores importantes do ser humano, non? Entón, vivindo con Lúa, vexo a súa alta capacidade para os sons, para a afinación, para ter unha creación sonora, aínda que non sepas falar, e tamén vexo as miñas discapacidades e as dos que me rodean. Entón, quixen poñer o foco, atencionar aí. Eu creo que o panorama da música galega actual é grandioso, é diverso, é explosivo. E sempre se pensa, cada xeración pensa que está no mellor momento da historia, non? Eso é moi simpático para unha psicóloga flipada da antropoloxía e flipada da socioloxía. É un dos momentos da historia da música galega interesante, como debeu ser os anos 70, como debeu ser estar coñecer a Martín Codas ou a Mendiño, non? Entón, eu vexo desa maneira. Que vexo que falta? Quizás máis coñecemento da historia da música do país, pero coñecemento profundo. Porque así tampouco, tamén nivelamos tamén, se nivelamos os cuidados, tamén nivelamos o ego, empezando polo meu. Ter un pouco máis de referencia a Europa, a inspiración europea, porque creo que toda a parte latinoamericana e americana actualmente veo a botar asfalto na parte musical. Entón creo que somos fillos dos gregos, dos vikingos, e hai moita música europea interesantísima. E tres, creo que a relación a hora de compoñer entre o que sintes, o que pensas, o conocemento, e todo eso leválo corporalmente á escena. É dicer, aí sigo tamén na línea das artes, do traballo das artes europeas, do coñecemento da performance, do circo, de tantas disciplinas escénicas que hai, pois creo que no caso da música galega, aí non se fixou moito. O viveiro das artes está na lingua, total, na lingua galego-portuguesa. E porque non se fai un plan de comunicación power para unir realmente a cantidad de afinidades que aí hai, que é a mesma lingua, non? Ao final está todo en medios de comunicación diferente, apoio aos medios, e facer comunidades, non? Eu creo que vai por aí, e non ten por que ser todo só unha vía económica. Eu creo que há unha vida dos afectos que te levan a ter experiencias estupendas e proxectos fenomenais. Pois de camiñar cara a algo, a min gustaríame camiñar cara a Europa, sí. Cara a outros públicos, con outras sensibilidades e outra escoita. E eso por un lado. E se tuvera que camiñar cara a outro lugar, tamén gustaríame se pudera facer un macro espectáculo, pero macro, algo enorme, de power galego. Porque ahora mesmo creo que sei moitas cousas que non sabía antes en cuanto á música e as esencias da música
do norte, sureste e oeste de Galiza, máis a Galiza irredenta. E creo que teño tamén un equipo donde poderíamos facer algo moi, moi grande. Mas, claro, isto sei por soñar, non máis.